que comecemos desde o principio. É o noso primeiro día na escola. Imaginade como estaríamos de nerviosos. Un lugar diferente e descoñecido para nós. Rematáramos como os maiores da guardería e comenzábamos como os máis pequenos de infantil. Empezábamos as nosas primeiras clases coas profesoras Pilar, Nieves e Lupe, todas moi boas con nós. Pasamos de curso e empezamos a ser dúas clases. Unha co profe Iago, que, a que sempre nos castigaba sen ver películas, nós queríamolo e querémolo moito. A outra clase era coa profe Amaya, unha profe moi boa e atenta, e por iso estamos agradecidos. Outra nova aventura. Fuimos de piso durante o segundo. Deronnos clase, Rosa e a Quintairos. Con elas avanzamos moito. E ademais era moi divertido. Continuamos con terceiro e cuarto, e Aurea e Marosa convertéronse nas nosas profesoras. Elas eran e son moi queridas por nós. Desde as dúas clases esperamos que Aurea poda estar hoxe escoitando este discurso. Xa chegamos ao piso superior e quinto B atopouse cunha nova profesora chamada Ana, pero tristemente xa nos atopa neste colexio. Mentres, quinto A coñeceu a unha profesora que os acompañaría ata que deixara no colexio, cousa que pasará mañá. Esta profesora chamase Cristina. Estamos en sexto. Sexto B ten unha nova profesora chamada Pili. Ela é moi boa e creativa. Sexto A segue con Cristina, que ainda que é un pouco estricta, querenos moito a nós e nos a ela. Estas dúas profes prepararonnos moi ben para o instituto. De peixe fresco, variado é abundante, que cando chega aquí, coa súa bucina aquí, a xente bota a correr dali. Tallo, sardiña, xurelo pequeno, pescado, pincho, bonito de burela, panejas de garbanzo, coco de tesante, raya, peixe, sapo, frutas de bacalhau. De peixe fresco, variado e abundante, que cando chega aquí, coa súa bucina aquí, a xente bota a correr ali. Eses rapaces non me quitan o ollo, e canto me levas por esas sordiñas. Hai un congreso que non me convenzo, que en tema de cartos ou de maravilloso.